Son Antón Carracedo, alcalde de Laxe e candidato polo PSDG-PSOE ás vindeiras eleccións do 22 de maio. Un dos máis graves problemas que actualmente afectan a Laxe é a situación do seu porto e da súa playa. A mediados dos 80, o ente público Portos de Galicia fixo o denominado muelle comercial que causou graves problemas tanto na fisonomía na playa como no calado das embarcacións dos mariñeiros do noso pueblo. Hai 3 anos que conseguimos que se fixera un estudio onde se demostran a razón que tiñan os nosos antigos mariñeiros, que era facer o muelle en Besugueira. Ese estudio di claramente que hai que tirar o muelle comercial e facer o muelle en Besugueira. Eso solucionaría parcialmente o problema da playa e garantizaría tamén a seguridade das nosas embarcacións. Portos de Galicia, presidido actualmente polo Partido Popular, leva 3 anos con este proxecto no caixón. O proxecto de mellorar a situación da playa e o porto de Laxe vai a ser o buque insignia do noso programa electoral para as vindeiras eleccións. Para elo vamos a contar, e non o dudo, ca colaboración da cofradía. Xuntos podemos solucionar a problemática do porto da playa de Laxe. Laxe, Sarces e Soesto contan con saneamento integral e depuradora. Quédanos as parroquias de Nande, a parroquia de Traba e a parroquia de Serantes. Para nós, o único elemento fundamental para mellorar a súa calidad de vida é conquerir estes saneamentos. E por elo vamos a dar o callo nos vindeiros 4 anos. Laxe conta hoxe con un dos millores museos da Costa da Morte. Conquerimos tamén o local social que era unha bella demanda dos nosos veciños. O campo de fútbol tan demandado xa disfrutan del desde hai un ano. A eso podemos añadir os saneamentos en diversas parroquias, os camiños aumento tan necesarios para a calidade de vida e para o desenrolo da política forestal do Concello, foron realidades que se foron conseguindo estes anos.